Pasamos agora á actualidade municipal, neste caso seguimos no Concello do Carballiño. Tras a polémica que xurdiu onte en torno ao asilo á residencia Irmáns Prieto, hoxe o Bloque Nacionalista Galego súmase aos grupos da oposición pedindo máis información ao Concello. Falamos ademais hoxe co alcalde Francisco Fumega, que asegura que pedirá ao Obispado toda esta información para trasladarlla aos grupos. A voceira municipal do Bloque Nacionalista Galego no Carballiño, Sofía García, levará ao vindeiro pleno do Concello unha moción mediante a cal demandará explicacións á alcaldía como parte do patronato do asilo polo proceso de privatización ca externalización de servizos, así como a inestabilidade na xestión do asilo con cambios repentinos e opacos das ordes que o xestionaban. Esta moción súmase ás anunciadas na xornada de onte polos demais grupos da oposición. Pois o que vamos a pedir no vindeiro pleno son explicacións do que está acontecendo no asilo do Carballiño. Pediremos transparencia, pediremos información clara dos últimos acontecementos e pediremos ya ao señor alcalde, xa que é membro do padroado da Fundación Irmáns Prieto. Ele é membro do padroado para defender os intereses da veciñanza do Carballiño e ten información de primeira man. Queremos saber que vai a pasar co asilo, cal é a intención do señor obispo e queremos saber se se vai a respetar o legado dos Irmáns Prieto, se se vai a respetar ese obxectivo fundacional de un asilo, unha atención para os máis desfavorecidos, porque vemos que nestes momentos o noso asilo estáse convertindo nunha residencia da terceira idade privada e pensamos que esta non era a orixe, non? O legado dos Irmáns Prieto. A única información que temos é polos medios de comunicación, así foi fai ano e medio cando se despediron de nós a congregación que levaba máis de 100 anos asistindo aos nosos maiores. O luns despedíase pois as religiosas que viñan a sustituir a estas, que pensamos que desempeñarían a mesma función que as anteriores, pero vemos que non é así. Entón, ante esta incertidumbre, ante estos cambios, pois queremos información clara, información precisa, que sí ten o señor alcalde por ser membro dese padroado. O alcalde do Carballiño amosouse cooperativo, asegurando que pedirá ao Obispado toda a información para poder trasladarlla aos grupos. En canto á marcha das religiosas, Francisco Fumega asegura dar por válida a xustificación do bispo, que se refire á falla de vocación actual e o embellecemento das monxas que actualmente residían ali. O que piden, basicamente, pois é eu aportareille toda a documentación que solicitarei ao Obispado do que son os pechas de ano, basicamente é unha documentación de carácter económico e con relación pois ás monxas, bueno, pois un pouco creo que dou por válidas e por verídicas e que xa teñen a realidade pois as explicacións que dio o señor obispo de que hai unha falla de vocacións e un embellecemento das comunidades religiosas de tal calibre que, bueno, pois están reconcentrándose e indo ás casas matrices. Eu creo que esa foi a razón que alegaron a primeira vez cando se foron as monxas que estudaron toda a vida e agora, bueno, parece ser que é a causa tamén que se alega neste caso. O alcalde explica que o Concello forma parte do patronato en calidade de vogal, estando presidido polo bispo, e recibe en conta dos exercicios económicos e demais tramitacións. O que hai co Concello, o Concello que está forma parte do patronato en calidade de vocal, asiste ás reunións, é informado basicamente, xa digo, do que é o exercicio económico do ano e esa é a labor. O patronato está presidido polo señor obispo, que é o presidente, polo diácono dos curas do Carballiño, que neste momento, antes era don José Benito Sieiro, neste momento é o párroco de Mesego, e basicamente, xa digo, despois hai unha directora que é a que leva a xestión no día a día.
En canto ás críticas recibidas pola privatización de algúns dos servizos, o alcalde informa de que o papel do Concello e dos diversos alcaldes que pasaron por el nunca se meteron nas decisións da xestión, sempre cando este garantido o servicio de calidade. Bueno, o que me conste hai unha externalización do que é o catering do asilo, que parece ser que o fai xa unha empresa efectivamente externa, pero, bueno, xa digo, nesa orden do Concello no que é a xestión tampouco nunca, na historia de todos os alcaldes, nunca se meteu o Concello a ver a xestión do que é o asilo. Pero, bueno, pediremos toda esa información e será trasladada aos grupos da oposición para que a teñan e para que a coñezan.